Ciencia de ida e volta. Benvidos, benvidas, nesta serie de podcast pro plan Ciencia de ida e volta da Unidade de Cultura Científica, co gallo do Día Mundial da Auga, estamos a fundar da man de investigadoras e investigadores da Universidade de Vigo na importancia da auga pro planeta, os efectos do cambio climático e os problemas entre países pola súa xestión. Pode este recurso ser a causa de conflitos a nivel mundial? O lema escollido polas Nacións Unidas neste 2024 é Auga para a Paz, e con esta consigna buscan crear un efecto cascada positivo para que toda a poboación se una en torno á auga e a empreguemos en favor da paz, sentando as bases para un futuro máis estable e próspero. Así é, con estas conversas tamén estamos descubrindo que a auga é un recurso moito máis importante do que nos parece e podes estudar e abordar dende ramas do coñecemento moi diferentes. A enxeñaría é un dos ámbitos dende os que se están a levar numerosas investigacións, coa finalidade de desenvolver tecnoloxías que permitan a optimización dos recursos e a innovación nos procesos químicos e medioambientais. Para falarnos disto, hoxe temos con nós a investigadora da Universidade de Vigo, Verónica Poza Nogueiras. Verónica é doutora en Enxeñaría Química pola Universidade de Vigo e pertence ao grupo de investigación BioSub, Bioenxeñaría e Procesos Sostibles. O seu traballo céntrase fundamentalmente na descontaminación de augas mediante a aplicación de tecnoloxías limpas e novidosas. Con estas novas técnicas, búscase conseguir unha eliminación dos contaminantes das augas máis eficaz que as eliminacións que se acadan hoxe en día coas tecnoloxías de tratamentos tradicionais. Eu son Capri Fuentes e cada min están Martina, Telmo e Ángel. Verónica Poza, como estás? Benvida e moitas grazas por participar neste podcast de Ciencia de ida e volta. Ola, boas, moitas gracias por convidarme a participar neste podcast, xa que me parece moi importante celebrar un día tan sinalado como o Día Mundial da Auga. En primeiro lugar, contanos un pouco cal é o teu campo de estudo e que relación ten coa auga. Pois como xa se dixo na introdución, eu traballo no campo da enxeñería. Eu estudei enxeñería industrial e cando comecei no mundo da investigación centreime na enxeñería química aplicada ao ámbito do medio ambiente. Pódese dicir que a enxeñería consiste en aplicar a creatividade e a ciencia para intentar resolver problemas e construir cousas útiles. Entón, no meu caso, eu intento aplicar a enxeñería, a creatividade e a ciencia para resolver os problemas relacionados coa contaminación da auga. Cada ano emítense ou vértense millóns de toneladas de substancias tóxicas ao aire, á auga e ao solo, segundo estudos das Nacións Unidas. Hoxe en día, case en calquera zona do planeta, estamos expostos a contaminacións e a sustancias químicas tóxicas. Corríxeme se me equivoco, pero esta situación está dando lugar a unha crise ambiental mundial. Como sociedade, como puidemos chegar a esta situación? Pois sí, estou de acordo en que estamos ante unha situación de crise ambiental mundial. Por desgracia, chegamos a esta situación debido principalmente ás actividades humanas, co crecemento da industria e o desenvolvemento da tecnoloxía, pois foron xurdindo diferentes actividades que, por desgracia, teñen un impacto negativo no medio ambiente. É importante sinalar que o coñecemento que se ten hoxe en día sobre Desculpade. É importante sinalar que o coñecemento que se ten hoxe en día sobre os contaminantes non é o mesmo que se tiña no pasado. Antes non se sabía que certas actividades tiñan efectos prexudiciais e, sen embargo, a ciencia vai evolucionando co tempo e vamos descubrindo que hai cousas que estamos a facer que deberíamos cambiar, porque senón vamos continuar a contaminar o aire, o solo, a auga e así. Un exemplo pois é a queima de combustibles fósiles, que estou seguro que sabedes que é prexudicial, pero tamén o uso excesivo de produtos químicos, por exemplo. Outro exemplo son os medicamentos, que é un dos contaminantes cos que eu traballo. Antes non se sabía que causaban contaminación nas augas do noso entorno porque non se sabía que chegaban ata aí, porque están en concentracións moi baixas. Sen embargo, hoxe en día temos técnicas que son máis precisas e nos permiten medir esas concentracións baixas e sabemos que os medicamentos están chegando aos mares, aos ríos, aos lagos e que están producindo efectos negativos. Por sorte, tamén, como sociedade, estamos tomando conciencia sobre isto e temos que intentar buscar solucións. No caso concreto da auga, cales consideras que son as principais fontes de contaminación? Pois eu creo que se pode dicir que as principais fontes son os vertidos industriais,
Tamén os produtos que se utilizan en agricultura, como os pesticidas, os plaguicidas, etc. Tamén o vertido de residuos domésticos incluso, e tamén as augas que se liberan ao ambiente, tanto as que non son tratadas, como incluso as que son ás veces tratadas nas estacións depuradoras, pero non da forma máis eficiente posible. Entón, mediante estes métodos terminan chegando contaminantes ao medio. E como chegan eses contaminantes ás augas? Pois existen varias vías de entrada. Un exemplo pode ser a auga da choiva. Cando chove, se existen certas sustancias que están, por exemplo, en vertedoiros, a auga libera certos compostos desas sustancias e arrastras ata os medios mariños ou os ríos cercanos. Tamén poden ser un problema os propios residuos líquidos que se non se xestionan de forma adecuada, pois terminan por filtrarse ao solo e así chegan a acuíferos e despois pois terminan por danar a auga que nós despois vamos a beber, por exemplo. Por que un risco que haxa contaminantes nas augas? Pois o feito de que haxa contaminantes nas augas pode afectar claramente aos seres vivos e aos ecosistemas acuáticos. Entón, pois termina por dañar as plantas e aos peixes que viven nesa auga. Ademais, tamén afectan á calidade da auga en sí, esa auga é a que despois nos consumimos, na que utilizamos no día a día pois para beber, para limpar, para preparar a comida, para bañarnos e, por tanto, pode chegar a afectarnos tamén a nós. Como poden afectar os contaminantes dos que nos falas á saúde humana? Pois poden ser moi prexudiciais e poden causarnos enfermidades moi diferentes. Poden afectarnos desde a pel, por exemplo, se nos bañamos nunha auga contaminada ou a utilizamos para lavarnos e causarnos pois irritación, dermatites e demais. Pero tamén poden chegar a causarnos enfermidades pois máis serias que afecten ao sistema reproductivo, que nos afecten ao desenvolvemento, ao crecemento e demais, e incluso chegar a provocar enfermidades moi serias como o cancro. Ademais dos riscos para as persoas, como afecta esta contaminación ao medio ambiente? Pois como xa dicía, pode ter efectos moi serios. Por un lado, pois pode afectar a reproducción, igual que afecta a reproducción humana, tamén pode afectar a reproducción dos animais acuáticos, pode chegar a causar a súa morte, e todo isto contribúe a que pois se danen os ecosistemas e se prexudique a diversidade animal e vexetal que temos no medio ambiente acuático. Ademais, o feito de que esos contaminantes cheguen pois, aos animais que despois nós podemos consumir fai que finalmente volvan a nós eses compostos que son dañinos. Nós, como persoas individuais ou como sociedade, podemos facer algo para frear esta contaminación? Bueno, nós pola nosa parte, como individuos, por sorte hai moitas cousas que podemos facer. Podemos, por un lado, reducir o emprego de sustancias nocivas e produtos tóxicos que empregamos nas nosas casas como produtos de limpeza e demais. Tamén é moi importante a xestión que facemos dos compostos que empregamos nas nosas casas. Pois nese sentido non está ben que tiremos o aceite polo fregadeiro porque terminaría chegando a auga e contaminándoa. Tampouco podemos tirar a basura ou polo inodoro os medicamentos que estén caducados. Existen puntos específicos de recollida para evitar pois, que esas sustancias terminen por chegar á auga. Pero ademais do que podamos facer nós individualmente, eu creo que o máis importante é o que podemos facer como sociedade, o que ten máis peso. Como sociedade, eu creo que todos temos que tentar promover a concienciación sobre esta problemática, promover a educación da desculpade. Ademais do que podemos facer nós como individuos, é moi importante o que fagamos como sociedade. Eu creo que é o que ten máis peso. Nese sentido, eu creo que debemos promover unha maior educación e concienciación sobre esta problemática e tamén tratar de exixir que as empresas, as industrias e demais teñan máis cuidado cos vertidos que fan para tratar de reducir ao máximo a contaminación das augas. Que medidas son as máis apropiadas e urxentes? Pois a ver, eu creo que o principal sería tratar de quitar
reducir a venta de produtos que xa se sabe hoxe en día que son tóxicos e que poden chegar ao medio ambiente e causar danos tanto aos humanos como aos seres vivos. Existe xa evidencia científica sobre algúns, por exemplo, pesticidas e demais, entón tense que pouco a pouco ir retirando do mercado este tipo de sustancias para así reducir o impacto que teñen no medio ambiente. Claro, pero moitas destas problemáticas, falamos da responsabilidade individual ou como sociedade, tamén hai parte de responsabilidade nos gobernos, non? Que medidas deberían de aplicar os gobernos para atallar este problema? Cales serían as leis máis severas que deberíamos de establecer para atallar esta problemática? Sí, desde logo, o que fagamos nós de forma individual ou como sociedade non vai chegar moi lonxe se non hai unhas leis que o respalden. Desde logo, os gobernos aquí teñen un papel moi importante, porque ao final o feito de promover este tipo de leis máis severas vai facer pois que as empresas e os municipios teñan que adaptarse e mellorar os seus procesos e os seus tratamentos de augas de xeito que estes contaminantes non cheguen ao medio. Este proceso de adaptación e de buscar mellorar o que fai que se promova tamén a investigación e que pouco a pouco consigamos pois procesos e produtos máis responsables co medio ambiente. Dende o teu grupo de investigación, traballades en procesos de recuperación de augas contaminadas, alternativos aos tratamentos tradicionais. Por que son necesarios eses tratamentos alternativos? Pois son necesarios porque os tratamentos que se aplican hoxe en día, en xeral nas estacións depuradoras de augas, pois, por exemplo, consisten na filtración, que é eliminar os sólidos que chegan coa corrente de auga, o desengrasado para eliminar as grasas das augas, procesos biolóxicos que empregan certos microorganismos, certos bichiños que se ocupan de comer a materia orgánica dos contaminantes. Pero estes tratamentos non están deseñados para eliminar outro tipo de sustancias que se lles chama microcontaminantes porque están en baixas concentracións na auga, pero non son biodegradables, son moi resistentes. Entón, aínda que as augas, por exemplo, as augas que nos usamos nas nosas casas chegan á estación depuradora e son limpadas, existen certos contaminantes como os medicamentos, os pesticidas e demais que quedan nesa auga e cando esa auga limpia, entre comillas, se libera ao medio, estes compostos quedan intactos e tamén son liberados aos mares e aos ríos. E por iso nos propomos tratamentos alternativos que sí que están enfocados en eliminar este tipo de contaminantes. Un exemplo... Desculpade, creo que me van preguntar a vos. Ou non? Sí. Sí, pregunta agora, Telmo. Que opcións de tratamento de augas investigades no teu grupo? Pois propomos diferentes alternativas. Un exemplo son os tratamentos de absorción. Non sei se vos soa, pero os tratamentos de absorción consisten en empregar un material que se chama adsorbente que ten a capacidade de atrapar contaminantes. Un adsorbente é como se fora unha esponxa, pero en tamaño diminuto. Entón, aínda que non se ve, ten moitos poros microscópicos e neses poros en os que se quedan atrapados as sustancias tóxicas. O interesante que teñen estos tratamentos, estos adsorbentes, é que se poden fabricar estos materiais a partir de moitas fontes diferentes. E unha das opcións, que é a que nos parece máis interesante no noso grupo de investigación, é empregar residuos sólidos alimentarios. Entón, por exemplo, utilizamos os restos de pel de pataca, pel de plátano, pel de castaña. Con eles queimámolos, fabricamos este material absorbente. Entón, o que estamos a facer é, por un lado, reutilizar algo que iba a ser un residuo, como a pel de patata, e utilizala para xerar algo con unha segunda vida que ademais nos vai servir para eliminar contaminantes da auga. Ademais deste tipo de tratamentos, tamén propomos outros que se chaman procesos de oxidación avanzada, que un nome así un pouco parece moi longo, pero no que consiste en crear unhas sustancias que se chaman radicais, que son moi reactivas. Entón, funcionan como se foran tesoiras e teñen a capacidade de ir rompendo pouco a pouco. Desculpade. A ver, volvo a comezar. Outra opción son o que chamamos os tratamentos de oxidación avanzada. E aínda que teñen un nome moi complexo, o que consisten en crear unhas sustancias que se chaman radicais oxidativos. Estes radicais son moi reactivos, entón funcionan como tesoiras.
e teñen a capacidade de atacar os contaminantes e vanos rompendo, vanos cortando en trociños máis pequenos ata que os converten en sustancias que xa non son tóxicas. Dos tratamentos que comentas, cal é o máis adecuado? Iso é, é difícil escoller un só tratamento, porque escoller cal é o mellor vai depender do tipo de auga que queramos tratar. Pois vai depender de se a auga ten moitos contaminantes ou poucos, se a concentración dos contaminantes é maior ou menor, ou de se temos que tratar un volume de auga moi grande ou é unha cantidade de auga moi pequena. Entón, en xeral, a resposta é depende. Pero o que soe pasar é que o mellor é combinar varios tratamentos e para conseguir a eliminación completa dos contaminantes, pois nunha primeira etapa utilízase un tipo de tratamento e despois faise unha segunda etapa para acabar de eliminar ese contaminante, de xeito que se garantice que a auga está limpa. Ademais da túa investigación, que outras aportacións destacarías para obter auga potable ou para a recuperación de augas contaminadas? Pois existen moitas técnicas diferentes, tamén existen algúns procesos de filtración máis avanzados que empregan membranas nas que tamén se quedan atrapados os contaminantes, ou existe unha que me parece moi interesante que se chama fitorremediación e consiste en empregar plantas para descontaminar a auga. Entón, ponse unha planta en contacto con esa auga contaminada e a planta ten a capacidade de absorber o contaminante e, de alguna forma, transformalo en algo que xa non é dañino. Pero, bueno, en xeral existen un montón de técnicas diferentes e eu creo que o importante é que entre todos investiguemos a maior cantidad de técnicas diferentes posibles para chegar a obter as que son mellores, máis sostibles e máis responsables co medio ambiente. Falase moitas veces desa técnica de desalinización das augas, non? Como unha técnica para obter auga potable, pero estas técnicas parecen como moito máis sostibles. Non sei se son unha maneira para poder ir deixando de lado esa desalinización que pode traer problemas igual medioambientais. Bueno, as técnicas, por exemplo, no caso das técnicas coas que traballamos no noso grupo de investigación, o enfoque é máis ben eliminar contaminantes. Entón, por exemplo, nos considerámolas como, en principio, técnicas para descontaminar a auga de forma que se poida verter ao medio, pero non para potabilizar. Que as técnicas de salinización moitas veces, aínda que vayan en conxunto con outras, teñen a función de coller auga que en teoría xa está máis ou menos limpa, Claro, quitarlle a sal de forma que despois poda transformarse en auga potable. auga potable. Pois moi interesante este podcast, ata aquí este programa, no que aprendemos pois un pouco máis sobre o que é o remedio á contaminación da auga, todas as problemáticas que temos non só como sociedade, sino tamén como individuos, as medidas que temos que levar a cabo todos, reducir un pouquiño o gasto que facemos das augas. Moitas grazas aos meus supercompañeiros Telmo, Martina e Ángel. Moitas grazas a ti tamén. Moitas grazas. E moitas grazas, Verónica, por explicarnos todas estas vías de investigación nas que se está traballando dende a Universidade de Vigo para seguir afondando neste proceso, neste traballo, neste gran reto que supón pois recuperar as nosas augas para nós. Moitas grazas. Nada, moitas gracias a vos. E ata a próxima. Ciencia de ida e volta.